Bueno, estamos neste momento na marcha de compañeiros de Vigo e máis de Pontevedra cara a Compostela, dentro do que é a Marcha Galega polo Emprego que convocamos como CIGA, para denunciar a enorme problemática que se está dando no noso país de un número de desempregados realmente moi importante. Estamos falando de máis de 240.000 persoas, das cales unha parte moi importante delas, máis de 70.000, non cobran ningún tipo de prestación. Hai moitas familias que hoxe non teñen a todos os seus membros no desemprego e, polo tanto, parecíanos que era fundamental facer algo destas características para chamar a atención da poboación, para pedir a solidaridade con estes traballadores e traballadoras que están nunha situación personal e familiar tan complicada e, ao mesmo tempo, sobre todo, para presionar e recabar do goberno tanto central como autonómico un tipo de políticas diferentes ás que están a facer, realmente que se fagan políticas sociales e políticas económicas que leven á creación de emprego, porque as que se están a facer nestes momentos de logo non van nese camiño, sino justamente todo o contrario. É dicir, aquí o que se está é a deteriorar de forma moi importante todo o que é o tecido productivo mentre se canalizan os recursos cara ao sector financiero. Entón, isto temos que paralo e a única maneira de paralo é a través da movilización e da contestación social. As marchas todas que saliron das 7 cidades galegas ao longo destes días, pois vai rematar o día 3 en Compostela cunha manifestación nacional donde nós agardamos que haxa un número moi importante de xente que poña de manifesto a súa solidaridade cos traballadores e traballadoras no desemprego e, sobre todo, a súa disposición a seguir movilizándose por un tema tan importante como é a creación de emprego e exixindo dos gobernos que muden as súas políticas económicas e sociais, porque son profundamente equivocadas e non só non buscan a creación de emprego, senón que buscan deteriorar aínda moito máis o tecido productivo.